Bueno, bo día. Co gallo do día de Rosalía, do 24 de febreiro, desde o Instituto Monte das Moas, imos facer unha lectura dun poema para homenaxear a escritora. Eu, a profesora de galego, con Dana, unha alumna de primeiro da ESO, que nos vai a interpretar coa linguaxe de signos o seguinte poema. Que ten o mozo, ai que terá. Ponme agora unha cara de inverno, despois na piada sonrisas de tal. Quer que baile con el no muiño. E aló pola vila nin fala, quizás. Que ten o mozo aí que terá? Unhas veces, canciño de cego, por onde eu andare, seguíndome vai. Non hai sitio donde eu non atope un brás con cirolas e os focos na man. Ai, que mociño, ai, que rapaz. Noutro instante, mira que fachenda. Atruxos que asombran o mesmo lugar. Non parece que pasa soberbo. Mandando nos homes surreal majestad. Mociño, es tolo. Ai, e se o serás? Eu non podo entender, meu amor, que airiños te levan, que airiños te traen. Nin tampouco cal xeito te cadra tratándose mozo do teu namorar. Ai, Dios me libre de ti, bon Brais. Que no meu entender te comparo co mes de marzo marzal. Pola mañá, cariña de rosa. Pola tarde, cara de can. Mala xuntanza facemos, ai...